Fondo Malestar no seo do Pósito Noiés. Esta mañá, ao redor duns 200 mariscadores concentrábanse diante da lonxa de Testal, a pé de Porto, para protestar polo retraso na entrega das analíticas por parte do Intecmar, o que lles está a prexudicar a hora de poder sair a mariscar, coas correspondentes perdas que isto acarrea. Non queremos ir en contra de un organismo nin en contra de ninguén, simplemente queremos ejercer os nosos direitos, de saber se podemos ir a traballar. Por exemplo, onte dou cierre cautelar na Babosa, pero ao mellor o marisco ou o berberecho non está en cierre cautelar, e podíamos ir a traballar a extraer o berberecho, e a xente viña con un xornal para a terra. O Intecmar, para min, si quere ser un laboratorio puntero a nivel de Europa, como non lo intentan vender, non se pode fiar para decretar un cierre cautelar de que lle digan é que un laboratorio privado detectou que hai un nivel alto de toxina. O que terá é que facer o seu análisis e cando ve que ese nivel alto existe, decretar o cierre cautelar, pero non como ocorreu esta vez. As protestas van tamén noutra dirección e culpan o opósito de non tomar cartas no asunto e non defender os intereses dos seus socios como deberan. É que onte, hasta as 9:30 da noite, hasta as 9:30 da noite, estuvemos sin información por parte da confradía de decirle a xente: señores, non sabemos nada, non hai resultado. Ás 9:30 mandaron dicindo que a cierre cautelar porque deu toxina na Babosa. Cada xornada de peche supón unha perda duns 200.000 euros, unha cantidade o suficientemente importante para unha comarca como a Noiesa, na que o marisqueo é un dos principais motores económicos. Uns 200.000 euros diarios. Hai que darse conta que é unha campaña mala, pero que somos 1.500 mariscadores. E o que estamos, o mellor, nunha campaña mala, pois facendo que cento e algo de euros, cento e pico de euros cada día por xornada. Pero claro, se non aproveitamos para facer algo nestos tres meses que é o inicio de campaña, olvídate xa despois a partir das Navidades. A título persoal, os membros de Plademar tamén tomaron parte na convocatoria, volvendo a reiterar as súas queixas sobre o mal funcionamento do Intecmar. Os feitos nos dan a razón. Plademar pideu desde hai moito tempo que o Intecmar traballe como ten que traballar, dándolle resposta ás demandas do sector. E non estamos para nada de acordo co que dixo o conselleiro na súa intervención no Parlamento de que o Intecmar estaba ao servicio nos. Non está, porque aquí se ve. De feito, o luns, este luns, a playa estaba pechada porque o Intecmar non fai as analíticas que tiña que haber feito. A cofradía de Noia si os fixo e lle daban ben as analíticas. Ahora, a día martes e a esta hora non temos resultados das mostraxes de onte. Iso é que algo non funciona. Non sei se foi que as mostras non lle chegaron en horas e que pasa, pero algo non funciona. Está clarísimo que o malestar aquí se ve. O Intecmar avanzaba a media mañá que abría a zona 1 e 3 da ría, mantendo o peche cautelar na zona 2 para mañá. Algo que o sector non entende, ou considerar que os niveis de toxina están moi por debaixo do límite establecido. A espera de cambios nas próximas horas, a confraría xa lle anunciou aos socios que mañá sairán a traballar.